Hoxe é o día, hoxe, ela, celebra o seu 18º aniversario como Ben Patrimonio da Humanidade. ¡Felicidades, muralla! Un fito que converteu a Lugo nunha cidade recoñecida internacionalmente e que axudou a potenciar o turismo. Sempre xa tuvo focos atractivos para que moita xente decidira vir a nosa cidade, pero o que fixo a muralla de Lugo foi poñernos no mapa internacional, como digo, e aparte facelo desde a perspectiva turística e aposta en valor do noso pasado romano. Quizás empezamos a dar máis valor, si cabe, sendo grandes coñecedores desa riqueza. No acto, representantes políticos estiveron acompañados por alumnos do Colexio Paradai, porque a muralla é de todos os lucenses. Sempre foi como un veciño máis de Lugo que permitiu que crecese, que sustentou en torno a ela e dentro dela pois a actividade, a vida e o crecemento desta cidade, e hoxe pois seguímola reivindicando, seguímola presumindo e seguímola desfrutando 18 anos despois. A zona da Mosqueira foi o punto de encontro para o primeiro acto do día. Pola tarde, seis portas estarán amenizadas con corais da cidade e ás 10 da noite realizarase a solta de pequenos farois dende o adarve da muralla. Onte tivo lugar o primeiro acto na Praza de Abastos, unha torta xigante que se repartiu entre os asistentes. Dous días de festexos nos que non podía faltar esta canción. Moitos parabéns.